Opa, xentiña da boa. Unhas cunchas imos a preparar hoxe. Unhas cunchas de volandeiras. Un mar e montaña. Volandeiras con navizas. Coidado, un respeto porque están flipantes, están boísimas. Prendemos o forno. Funciones de cocción, ok. Turbo, non. Cocción convencional, ok. Grados, 230. Ao tope. 205, 10, 15, 20, 30, 25, 30. Aí o temos. 230. Queremos un golpe de forno moi intenso e moi pouco tempo. 2 minutos, penso. Podemos traballar co gratín tamén? Pode ser. Pero aquí queremos... É cando facemos o peixe e non temos as brasas e queremos facer unhas sardiñas. Entón, a que temperatura temos as sardiñas cando poñemos en riba dunhas brasas? E ao mellor hai 300, 400 grados desas brasas con unha separación aí. Por lo tanto, pega ese golpe de calor. Que pasa se hai pouco calor nesas brasas? A sardiña coces. Ou deixamos moi alta, non? Bueno, pois neste caso exactamente igual. O que queremos facer é pegarlle ese golpe de calor para que non se deshidrate, para que se faga por dentro, lle chegue máis de 70 grados dentro da zambuliña, ou neste caso da volandeira, e xa se cociñe, vale? Por aí vai o chollo. Uns 2-3 minutos a 130 grados. Primeira explicación. Bueno, xa empezo a dar o rollo. Antes de comenzar, antes de presentar ao colega o Rafa Durán, primeiro, a ver, onde nos consigue as primeiras navizas, porque deste ano son as primeiras, Inda que vamos a cociñar. Así que a ver onde nos la consigo o gran Rafa Durán, a ver por onde anda, por esos montes de Galicia, por esos campos, por esas costas, porque navizas tamén en calquera lado, E de ricas, das boas. Unha berza desas de enchelo peito. Don Rafa Durán, a onde andas, por favor? Hola, Xoanqui, amigo, oído en Valadouro, chef, provincia de Lugo, porque se queres navizas, eu veño onde están as mellores navizas, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Ainda que hoxe, Xoanqui, estou un pouco confuso, porque a miña moza deixoume na porta do frigorífico unha nota que poñía isto non funciona, e abrín a porta e funciona perfectamente. Vale. Así que, non sei. Despois explico, che, o que está pasando, amigo. Estou con Ana, da finca ecolóxica A Silvosa. Sí, dixen ben? Sí. En Valdouro. En Valadouro, sí. Valadouro. Eu veño a por naviza, non? Díxome Xoanqui naviza, verdade? Naviza. Tedes? Sí, é naviza, sí. É isto que temos aquí detrás? É isto que temos aquí, sí. Vale, que diferencia hai entre naviza e a berza? Pois, bueno, é distinta. A rabiza é como máis, máis tenra, máis... cócese antes, por exemplo, que o que é a berza. Utilízase as dúas cousas, por exemplo, para facer o caldo galego, tanto a naviza como a berza. Vale. Sí. Que cultivas todo en ecolóxico, non? Sí, todo en ecolóxico, sí. Isto que quere dicir respecto á naviza? Pois, bueno, que non leva pesticidas de ningún tipo, que pode estar a naviza un pouquiño picadiña pois por un caracol, por calquera tipo de gusano ou así, pero, bueno, eso... realmente é o valor que ten, que sabes que non lle botaches nada. Pode ser que tamén lle guste moito ao xabarín? Tamén. Por iso temos aquí este pastor eléctrico que estou tremendo e que ti estás apoiada. Sí, sí, sí. Pero que non te electrocutas porque... No, ahora mismo no. Dime unha receita con esta naviza. Ca naviza? Sí. Pois, por exemplo, o caldo galego, que é o máis típico de todo, pois tes que poñer a carne do cocido a cocer, cunhas fabas, e despois, bueno, botaselle patacas e as navizas e listo. É unha cousa moi fácil. E onde podemos conseguir esta naviza ademais de aquí na tua finca? Bueno, por aquí ao alrededor hai varias persoas que sí que teñen naviza e que sí que a traballan. É dicir, é unha zona que está moi ben, sobre todo polo clima, está moi ben para ela. Eu sei que Xoanqui vai facer, creo que con volandeiras. Creo que vai facer a naviza con volandeiras. Xoanqui,
Vale cho produto ou non? Por favor, perfectamente, claro. Pois aí cho mandamos, graciñas por atendernos, Ana, e estaremos De nada. atentos a ver se aprendemos algo na receita de Xoanqui. Moi ben. Graciñas. Graciñas a vos. Moitas grazas, compañeiros, aquí as temos. Virguería, isto, oye, isto pro escudo, Mira, pai, isto é un ramo. Que virguería, que bonito, mira. Eu, na casa, volveme loco. Encántame. Encántame, están moi ricas. Bueno, e máis, aí atrás tamén fixen unhos canelós de pasta. Collín pasta, os canelos xa feitos, deses que mercas que solamente hai que hidratalos un pouco, e fixen unha especie de bechamel con un chourizo, un poquinho de carne fresca que me quedaba, rostruino un pouquiño, e metei unhas nabizas cocidas todas, enrollei o canelón, fixen unha bechamel por riba, cuidado, espectaculares. Vinegro moi bo. Imos para a pía, imos darlle un pequeno lavado, que me dixeron que xa viñan lavadas, pero por si acaso. Vale. A parte rica da naviza. A parte rica da naviza é a folla. Aínda que, se cocemos un pouquiño máis, co que é o talo, o podemos facer tamén en revoltos, queda moi ben, Hai que pasalo un pouquiño máis, hai que douralo, pero aí vai, espectacular. Aí vai. Veña, que non nos falte. Estas verduriñas. Ben. Bueno, mirad unha cousa. Teño aquí unha. Vou facer unha cousiña. Vou vos chiscar un ollo e vou a rematar. O único que vou facer é rematar con isto, pasarlle unha auga folla por folla para que non leve, comprobar que non leva nada. Estou con vos. Agora. Auga a piques de ferver temos. E non me digades, porque 4 ingredientes, vale, 6 ingredientes. Pero navizas, cebola, allo, isto para facer unha bechamel e un poquinho de xamón. Incluso esa parte de aquí, o panco, home, non a sustituíde, senón, isto é panco. O panco é o pan relado, pero en bruto, en grosso. Vale, senón, un pan relado normal, o que teñades na casa. Por que imos usar isto? Usamos para tapalo un pouco, por eso o golpe de calor. Se non tapamos, incluso nesos 3 minutos pode haber unha sobrecocción da volandeira. E ten esa función. Esta é máis o xamón, pero vos lo explico despois. Cando estemos montados, os explico exactamente por qué. Bueno, mirade, xa prácticamente fervendo a auga, e aí, para adentro. 12 minutos. Moito máis non. Cando facemos o caldo, xa sabemos que aí vai unha hora, que hai unha sobrecocción, que non sei que, e non deixedes de facelo así, por favor. Porque un caldo que coza 12 minutos, nin caldo. Xa, eso é levante por aquí en Galicia. Aquí o caldo hai que respetalo, hai que coza aí, a lume suaviño, despaciño, e ainda está mellor dun día para outro. Eso tamén estou de acordo. A mí, justamente todos os días. O día que se fai, o día seguinte tamén gusta. Pero bueno. Que pasa? Que nesta receita sí que nos interesa que manteña aí o ton verde, interesa no ese nivel, ese grado mínimo que ten de acidez, porque vai a compensar co doce da volandeira. Vale, moi ben. Veña, imos. Isto retiramos. E temos cebola, allo, e despois vai un pouco de fariña, leite, sal, pementa, e despois aquí o que temos que facer con isto é montar. Non é montar, solamente montar. Discos moi finos de xamón, despois explico por que tan finiños e por que en discos. Comezamos co fondo de aceite de oliva. Un chisquiño non, aquí imos a botar 4 culleradas, unha cousa así. Podemos facer un 50-50, un 50%. 50% de aceite de oliva e un 50% de manteiga. O porqué resulta que vamos facer unha bechamel para ligar todo iso, para que quede un pouquiño compactado, non? Por eso insisto na manteiga. A manteiga ten un sabor que non ten o aceite de oliva, un sabor moi peculiar, moi identificativo para nós. Vale, pero vai a quedar bueno, riquísimo o aceite de oliva, pues,
Que queréis que vos diga? E como non prenda o lume, malimos 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí quedas. Moi ben. Un pratiño, un cunquiño, e que moito dixo de iño. Non me decato. Non sei. Falas, e claro, eu non me escoito, non? Entón, moi ben, 2 dentes de allo han de chegar, e un tamén chegaría, Non sei que sexades moi alleiros, que eu son. Esta receita, ademais, faise non exactamente igual, non? Pero a forma de facer a vieira aquí en Galicia, a máis común é con cebola. Unha cebola rustrida, pouco viño, albariño, ribeiro, godello, que irades un branco, un dente de allo e non precisa nada máis. A partir de aí evolucionou con xamón, que dalle ese toque moi salgado e tan identificativo. E despois foi cando se fixo o do pan redado. Non precisamos absolutamente nada máis. Pero hai outra receita que quizás non é tan tradicional como a vieira con cebola, pero sí que é moi representativa. En cantidad de libros de cociña e vades a topar, que é a receita con bechamel. Desto de vieira con bechamel. Ao mellor sí que non atopades, buscades zamburiñas, non, con bechamel, vale, non, pero é prácticamente igual. Cal é o tema? O tema é que este bichiño podese comer así, igual que a vieira, prácticamente en cru, non? Pero aquí faise en nada, faise moi en nada. O tema é controlar o tempo de cocción que ten, non o resto de ingredientes, sino a vianda. Vale, ese aceite como vai? Apagouse, baixouse el sou, que? 9, aí eu teño 9. A ver, aquí remexemos un pouquiño isto, que baixou ahora a fervedura, pero ha de voltar enseguida. Eso é o segundo allo. Veña por aquí. Vale. Moitas teño feito eu destas. Iba destas de zamburiña, cando había zamburiñas, Se non me equivoco, 2 kilos collen unha bandexa de forno, que xa fai uns 4 ou 5 anos que non os fago, algún máis, que con isto da pandemia a min vai, non sei que se vos pasa a vos, pero a percepción do tempo medio quedou aí. Digo, fai 2 anos, non, xa fai 4 anos, que quedou aí como un paréntesis, despistoume moitísimo. Pero eu iba... no Nadal era o que me pedían. E que facemos no Nadal e tal? Un día, polo menos, eu non digo que fora en Noiteboa, ni no Nadal, pero un día destes señalados, eu facía a zamburiña ao forno, ou a volandeira, pero mercaba sacos de 5 kilos, que como venden, mercaba na Praza de Cambados, iba ali a mercalo. Bueno, pois ese saco dábame para facer en cada fonte do forno, pois cada 2 kilos ocupábame unha fonte de forno. Exactamente, 2 kilos asentaba as volandeiras, as zamburiñas, todas ben postiñas, algunha montaba un pouquiño e facía enfornadas de 2 kilos, non? E entón eso facíase, normalmente facía ca tradicional, can cebola, moi picadiño, un dente de allo, un chisquiño de albariño, bueno, con moito mimo, moito cariño e tal, facía así. Outras facía con allo e perexil, sin máis, a tope tamén. Bueno, encantada, daba igual como fixera, as teño feito así tamén con grelos ou con navizas. O ano pasado, fai 3 anos ou así, fixenes tamén, e tamén limparon uns 5 kilos. Que rigas están! Diríades algún, cae 5 kilos, cae pejas de 20. Veciño! Hombre, aquí andas! Veño bixotar a ver que faz, porque hoxe ven o camión do peixe na porta. Hoxe ven o camión do peixe na porta? E non sei se era para ti ou para o cura do cuarto. Ai, claro, é porque o cura máis eu, que pasa, somos os únicos culpables Que aquí. si, sodes os únicos que comedes marisco. Vale, por Dios. Neste barrio, ou que? Neste bloque. Non sei, neste... A ver. Moi ben, Que? Estas son... Gusta, Espera que che o digo, que ves aí, mola, Estas son volandeiras.
moi ben, sí, señor, veciña. Eu vou ao mercado, Acertaches o foi? No, acertei. Ai, pero se queres, dígoche por qué, Entón, explícoche. non acertaches, sabes por qué? Ai, Por qué? sei A ver, por qué, contame. non, porque, mira, eu vou ao mercado, Conta. e oiches, eu donde non sei pregunto. Fas ben, eu tamén. Sí, e contame todo, ademais vas de verdade, no mercados, a xente explícache todo, Todo. As da praza, as do posto. E con gusto. Oye, e hai cada curiosidade, sobre todo se vas pola zona de peixes e demais. Hai cantidad de curiosidades super chulas, Moi ben, sí, eu estou moi contenta cas miñas pescadeiras. E dime, elas, oiches, nena, que non che den volandeira por Por Zamburiña. Zamburiña. Claro. Eita, e mira, esta é volandeira, xa Esa che é digo, volandeira, claro mira, que sí. porque a cuncha é máis redondiña. Efectivamente. E a da Zamburiña máis alargada. Máis alargada. E máis estriada. Efectivamente. A máis na carne, dixeron Ben. melas, porque mira, esta carne está máis anaranxada. Efectivamente. E a da Zamburiña é máis branquiña, Moi máis ben. grisácea, así Moi como un ben. color carne, máis... Moi ben, non Sí. ten laranxa. E despois explicaronmo desto vermello tamén, Xerme que este é a linjua. O que lle chaman linjo ou coral. Outros coñecen polo coral, pero chaman a linjua tamén. Sí. Pois dixeronme, se ten lingua e é vermella, é volandeira, Porque a Efectivamente. Zamburiña sei que a ten tamén blanquecina, grisácea, así, Eso, non? moi ben. Sí. E despois no exterior coñécese porque a Zamburiña é moito máis negra. Sí. Mais non é moitísimo máis cuncha, negra. A sí, cuncha, é máis, efectivamente. E na orella, que ten moito pronunciación, moito sabes, Que contenta todo, O que é estudiar, O que é facer unha carreira estudiar, Viches? sí, o que é preguntar, cando bueno. non sabes, oiches. Eu non teño vergonza ningunha, chega e pregúntolle. Fas Elas moi ben. explícanme contentas, de verdade. Eu Pero isto, tamén. cantas veces imos por aí a chepón ración de zamburiñas, e pídelas e benche isto, Eso é certo. E son volandeiras, verdad? Claro. Eso non se debe facer, porque eu teño ao mes, evidentemente a zamburiña é que é moito máis rica e demais, pero para mí non desmerece nada, é a volandeira, para No, nada. Como di a miña nena, son da familia, mamá, Son da familia. Oye, es que uns están mellores que outros. Si, aí tamén hai que comer moita zamburiña, moita volandeira na túa vida, como para, dicir, descartar Sí, esta, sí. sabes? Sí, eu Pasaba penso que antes co bacallao e ca maruca. Ai, que que querían meter ben, maruca en ai, vez de sí. bacallao e demais. Joder, pero que a maruca está cojones, está, Ai, a perdón, maruca. está moi rica tamén. Por qué? Sí, Porque sí, sí. meu pai, eso aprendí moito dele, Dixo, Claro. nunca engañes. Na Marola, cando a tiñamos, había bacallao, Mexeiro. Cando había maruca, e poñíase Sí, na sí. carta, directamente. E na miña casa, mira, meus avós igual, ali na parte de Malpica, cando iban ao mar por ali, e viña maruca, e acórdome deso, de Sí, poñela a sí, miña sí, avó a sí, secar. sí, sí, Dicir, a non, maruca. que viñeron do mar e trouxeron marucas. Que é máis estreita, Guau, pero igual sí. de rica. Mira, facíamos moito tamén, cando había linguado, pero cando había cedía. Claro. E despois moita xente preguntaba, sabía o que era o linguado, pero era o cedía que é? E aí é a parte bonita que ti me Sí. estás falando, a de ir á peixeira que te explique, A é moi a bonito. diferencialo, que che digan, sí. que che falen e dicen, pois unha cedía é da familia do linguado e tamén un peixe prano non está tan valorado, é máis económico, pero tamén está moi rico. Sí, e ao final É veñen certo. sendo da familia, todos. Efectivamente, non De que desmerece era nada. para ti o coche? Moi ben, pois eu sei. Estaba na ventana mirando. poucura. Oye, ti, podía ser señor. para Elena a Marquesa. Tamén podía ser Esa para tamén ela. come marisco, a Marquesita. Non me Eu parece? como vou ali ao puesto, xa nada, menos para min. É veciña auténtica, eres auténtica veciña. Estás aí mirando Eu estaba ali detrás do visillo mirando. xa, Para xa, que mira, para que mira este coche. Pa que Ah, mira? agora xa o sei. Bueno, oye, Isa, Que ven a pasa, ven a Isa? probalas. Eso vou no Uns quitar agora peliños, mesmo. Son unhas... Que son? Eso son unhas navizas. Hai unhas navizas, moi ben. É o traballo que vou facer hoxe, unhas navizas que vou nas escoar xa, Con volandeiras. que teño aquí con volandeiras. Pois aí quedas. Moi Mira, ben, despois volvo. Ahora xa ven- sei para quen era. Ven despois a probalas, vale? Veña, teica logo. Veña, hasta agora. Bueno, esto temos, Xa cocido, vou no retirar do lume e vai quedar aí. Ben, isto tamén porque vai escoar. Estas navizas vou nas retirar daqui e van escoar aí. E agora o que temos que facer aquí con este... Ai, que ben ule. Non lle botei nin sal, nin pimenta. Un chisquiño de sal. E pimenta. E agora leite. Aí.
Que ricas. Importante nesta receita que a cebola este así moi picadiña. A cuncha moi pequena. Vale. Entón é o mellor xeito de repartir. Bueno, vedes? Un pouquiño máis, Queremos un pouco líquida, simplemente a bechamel é para iso. É para que ahora, cando vamos a escoar, imos a cortala na biza e imos a incorporala aquí. Ben, un pouquiño, vedes como pide? Así. Mirade, eu estou... esta leite é fría. Entón, cando a leite é fría, sempre hai que botar aos poucos. Se a leite a temos quente ou casi fervendo, xa podemos estar máis tranquilos porque non vai a formar grumos. En cando está así fría, non podemos botala enteira, porque aí sí que botamos, o cambio de temperatura non se vai, vale, é o único truquiño que ten unha bechamel así. Despois regular un pouco, darlle o toque de sal, hai quen lle bota un pouquiño de noz moscada, correcto, moi correcto. Eu neste caso non. Neste caso non, pero vosotros si queredes botarlle, Un chisquiño, non lle botedes moito porque senón apajades ese tan rico que... Bueno, vedes? Aí o temos, Aí o temos. Despois, se precisa un pouquiño máis de leite, agora mesmo vou a apagar. Fora. Cero. Ideal. Ideal. Non vou tirar o leite, vai a quedar aquí. Máis cousiñas, vine para cá. Ti ven para cá. E ti igual. E agora, que preciso para escoar iso? Preciso un escoador e... Vale. Ben. E ben. Escoamos ben, e imos a táboa. Porque isto hai que picalo. Agora toca picalo moito. Que ben, ule. Vale. E agora, mentras escoa aquí un pouco, que dá igual que escoe agora, vamos a facer unha cousa. Vamos enseñar un truco que estamos olvidando de decirvos. Vamos cortar a cocción para mantelo verde. Para cortar a cocción, o que facemos, ademais, sabéis para que nos vale tamén? Para mantelo verde, a clorofila, auga con xeo. La teño aquí. Eso é. Auga xeada. Está xeada, Está fría. E se fose unha cervexa, iba a poñer unha sonrisa aquí, eso moito me gustan así como están. Quieto. Ven para aquí. E collemos e botamos aquí. Eso é. E mirade, vedes? Como se mantén este cor verde, interesa, é moi interesante isto. Bueno, vou facer unha cousiña. Deixádeme escoar agora ben. Isto vou no picar e seguimos ca receita, vale? Orisquiño de xamón. Por riba e así que este ben en contacto con cada unha delas, Vale, que vai facer este xamón? Este xamón, primeiro, vai salgar un pouquiño a volandeira. E segundo, vai protexer dese golpe de calor, pero vai lle permitir que se cociñe. Vai manter os xugos aí dentro, digamos que é como un forno dentro do forno, non? Aquí se deixamos que eso este libere xugos que poderíamos tapar e napar todo o que vamos facer agora completamente e que tamén se conservan os xugos. Vale, estou de acordo. Pero que non leva a sal nin a gracia con este xamón, eso tamén é certo. Bueno, teño escoado, xa vedes a presa quedou un nada, E agora é importante, picámolo ben e xuntamos con esta bechamel. Bueno, isto, se vos sobra, que a min vaisme sobrar, evidentemente, para estas, vou vos dar outra idea, Isto é unha cobertura para unha pizza de cuidado. Aquí facemos unha pizza e botamos isto que poñemos aquí e depois por riba un pouquiño de xamón, unha salchicha ou algo. Xa non dixo unha empanadilla, por exemplo. Traballade, canabiza, por favor.
Ademais do caldo, evidentemente, que para min, volvo a repetilo, é insuperable. Non hai outra receita como era no mundo inteiro. A mí non me obedece nadie, nin a cociña. Ahora sí. Moi ben. Para adentro. Vedes como está de espesor? Ideal, non? Eu penso que sí. Aí vai. Que rico, eso vai quedar un platazo aquí impresionante. Cuidado que está aí preto xa o Nadal, Ide pensando nel en satisfacer os bandullos máis exixentes. Non é mala opción, Usar unha naviza ou usar un grelo para facer esta receita, cunhas vieiras, unhas tamburiñas, unhas volandeiras, unhas navallas, as navallas así abertas en cru, con isto igual ao forno, fa! Unhas boas ameixas. Ai, que larpeiros somos, que lambos somos. Quieto. Apagamos. Mesturamos ben. Aquí vou usar unha culler. Eso é para o forno. Bueno, primeiro vamos a montar, non a meixeiros, primeiro vamos a montar. Bueno, moi ben. Salvamantéis para aquí. Vale. Por que lle puxen un papel? Péjase o algo? Non se peja. Cal é a historia? Que rayase? Fastidiame moito. Ca cuncha. Entón, así protexemos un pouquiño. Non ten outro sentido, o de papel do forno. Aí vai para arriba. Bueno, mira, é que sabedes que algún dirá, a cara de parvo até sempre, pero en especial con estas receitas, que sei como van a quedar, sei que están moi ricas, pónseme unha cara de parvo especial. Non a común, sino unha especial, quieto, baixa para baixo. Repartimos aí. Eso, aquí falta unha pouquiña. Aí. E veña. Podemos, así, directamente, metelas no forno, Eu voulle botar un chisquiño de pan relado. Un chisquiño. Aguanta máis a humedade. Unha vez fixen esta receita, igual, con naviza, bueno, non lembro se era naviza ou xa era grelo, pero fixeno con coliflor, unha coliflor inteira. Collen a coliflor, aseina, cocina inteira, e despois fixen isto, e isto a coliflor inteira, boteillo todo por riba, cubrino todo, así quedou color verde, branco, unha preciosidade. Visualmente quedou moi bonita, estaba estupenda. E despois metín no forno. E no último intre, relei uns queixos galegos que tiña por aí por casa, e por riba da coliflor, metín ese queixo relado. Acompañei, fixen a coliflor así para acompañar, para casa, para os cativos, para acompañar uns bistés. Pegou un bombazo, moi rica, moi rica, fixeno moitas veces máis, claro. E non me digades que esta non é unha receita digna de domingo. Que rico. Aquí unha pouquiña máis. Ai, que quede ben tapadiña. Moi ben. Isto para aquí, isto para fora, isto para cá, e ben para aquí. O xamón para o bocata. E ora un chisquiño de pango, así no medio. Enriba do pango, queredes meter isto, nada máis, de manteiga. Vai dar tamén un cor un pouquinho máis dourado e vai a quedar moi rico. Encántame traballar con estes bichiños, encántame, vólveme loco. Gústame moito a carne, pero a min o marisco e o peixe
toleo por el. A verdura, gústame todo. Pero por circunstancias, eu crioume sempre o lodo ao carón do mar. Sempre tuve embarcación, sempre. Comecei, era un niño, indo outro día, estiven con Álvaro. Álvaro é Álvaro madrileño, porque Álvaro é de Madrid. Entón coincidíamos en verano. E tiñamos un botiño, o gaivoto chamaba así. Un botiño, un caiuco, 2,5 metros. Íamos desde Centroña, 10 anos, 8 anos, non tiñamos máis. Un a nado e outro remando. Hasta Redes, cruzábamos a ría. Ida e volta. Cuidado. Cando éramos maiores, dirixo a miña nai se presinaba, pobre, pero facíades a espaldas nosas, por eso ahora reñimos os castigos, antes facíamos cada unha. Imos para o forno. 230 grados, 3 minutos. Vai e vai. Chisco deste ollo e vémonos aí, na esquina da mesa. Ata agora. Petisco de festivo, mar e montaña. Cocemos as navizas durante 15 minutos. Arrefriámolas en auga con xeo, escoámolas, picámolas e reservámolas. Nun fondo de aceite de oliva, rustrimos a cebola e o allo. Incorporamos a fariña. Cocémola un par de minutos e engadimos o leite. Mesturamos esta bechamel cas navizas moi picadas. Montamos a volandeira tapando cun lisco de xamón. Cubrimos co preparado de navizas e un chisco de pan relado grosso. Enfornamos a máxima potencia ata que tomen cor. Empratamos e listo para comer. Bueno, pois, olles, un xeito máis de amañar unhas navizas, non? A parte do caldo. Non vos vades a arrepentir, facedes e de verdad que o día seguinte estades facendo outra vez. Está boísimo, é un xeito moi agradable de meter unhas navizas ou un grelo e tal con peixe ou con marisco. Con carne xa sabemos todos que queda ben. Ahora, con este tipo de receitas, estupendo. Pensade tamén en usar este tipo de bechamel para outras elaboracións, por exemplo, para tapar, despois xuntando con un pouquiño de queixo, unha lasaña, por exemplo, e facela de verduriñas ou facela igual con carne, pero incorporar unhas navizas por aí polo medio. Non vos arrepentides. Nunha empanada, aí atrás fixemos unha empanada de polvo e navizas. É unha tixola aberta, se non me equivoco, tamén con polvo, navizas e queixo San Simón da Costa. Que viva a naviza, que viva. Un biquiño, unha aperta e a todo outro día. Que o menda fai facer ñam. Xa.